Vimos de visitar hoy esas Mercedes para ser coñecedores dos problemas que quere introducir a Xunta de Galicia nun centro, o centro IES das Mercedes, que é referencia a nivel de Estado polo seu bon labor. Centro no que conviven a formación profesional, o ensino secundario e bacharelato. E centro que a Consellería acaba de anunciar que quere, de alguma maneira, non integrar, senón desintegrar. O grupo parlamentar do BNG e o BNG na provincia de Lugo e na cidade de Lugo vai apoiar a este equipo directivo que, por certo, dimitiu en protesta por o oscurantismo da Xunta que quere rematar cun ensino de calidade. O que se discute neste momento é sustituir o bon funcionamento, xa digo, dun centro como o das Mercedes, que é referente non só a nivel de Lugo, sino a nivel de Estado en moitos proxectos de innovación educativa. Si vai adiante o que ten pensado o Partido Popular, vai ser un problema educativo gravísimo, primeiro para a desaparición deste centro, e segundo para outros centros que van a asumir estudiantes